Collede un asento de ventá e poñedevos cómodos e cómodas porque acabades de subir a bordo dun tren que vos levará case ata o ceo. Neste episodio transportámonos novamente a América Latina para acariñar a Pachamama, tocar as nubes e descubrir a cara B do norte argentino. Moi boas, son Cris Terceiro e isto é Viaxantas Podcast. Comezamos. O norte argentino foi a miña primeira gran viaxe en solitario tras chegar á Argentina. Un lugar que escollín namorada polas historias que me contaban familiares e amigos e tamén polas fotografías que vía, a cada cal máis fermosa. Así que, coas miñas primeiras paritarias, unha compensación salarial sempre mal negociada entre a patronal e os sindicatos para tentar compensar a desorbitada inflación do país austral, fixen unha inversión en min para desconectar, para aprender e para admirar outras realidades. Saí nun bo madrugador de Bos Aires e cheguei a Salta la Linda, un nome de guerra turístico que vai máis aló do eslogan, dou fe. Quieres cambiar de paisaje, yo soy tu río. Comienza conmigo tu viaje, yo soy tu río. Tendrás un amor en torrentes, cruzando ciudades y puentes, por sitios que no has conocido, yo soy tu río. Por sitios que no has conocido, yo soy tu río. E a soa, pero debo dicir que poucas veces me sentín tan acompañada, con xente extremadamente amable ao meu redor, facendo que cada paso fose menos solitario e tivese sempre unha experiencia completa no lugar, para unha charla, para compartir sensacións, para ir comer ou mesmo para analizar a realidade tan diferente do país. Cariño mío, viajemos juntos hacia el mar, yo soy tu río. Viajemos juntos hacia el mar, yo soy tu río. Isto que escoitades é unha zamba, con Z, aínda que na voz dos argentinos se pronuncie como a do Brasil. E os intérpretes, Los Nocheros, un dos grupos salteños máis míticos do folclore argentino. Esta é a música e o baile que se gozaba polas noites nas peñas do lugar. Viaxei por 5 días, pero se había un lugar que me facía especial ilusión coñecer era San Antonio de los Cobres e o seu famosísimo viaducto de la Polvorilla. Un enclave moi próximo xa ás fronteiras con Chile e Bolivia, algo que se deixa xa notar nesa paisaxe árida e tamén nas súas xentes, é que debes facer no seu tren a las nubes. Pero dirás ti, que ten de especial tanto o viaducto de la Polvorilla como o seu tren? Pois ben, fai parte do antigo trazado do ferrocarril General Belgrano argentino que percorría pois uns 200 kilómetros máis ou menos pola cordillera dos Andes e que é coñecida como unha das liñas ferroviarias máis altas do mundo. Hoxe é máis que nada un reclamo turístico porque o que é as liñas do tren convencional do país son sempre pois motivo de polémica polo seu mal estado de conservación. É moi habitual que escoites cando alguén colle un tren, non? Que che conten historias de cando quedaron parados no medio de ningures durante horas ata que viñeron a arreglar o tren porque había unha obstrucción na vía ou porque a locomotora parou. Son pois ese tipo de historias que ás veces non sabes se son mito ou realidade, pero que están non no saber popular argentino. E o viaducto de la Polvorilla pois foi todo un fito histórico cando se construíu. É considerada unha obra monumental de enxeñería, porque esta ponte, con estructura de vigas de aceiro, ten 223 metros de longitude e unha altura dun 63 metros, pero pesa unhas 1.590 toneladas. E o máis chamativo é que se atopa a 4.200 metros sobre o nivel do mar, un dos máis altos do mundo, por suposto hoxe en día xa superada por as construccións en China, tamén no Perú, pero onde, por suposto, se procedes dunha vila galega como a min, deberás facer fronte ao mal de altura coas sempre curiosas follas de coca. Non sei se as probastes algunha vez, pero teñen un sabor forte na miña opinión, o que fan basicamente os lugareños é mascala ou deixala no fondo da boca. Imagino que é algo similar ao que se facía pois antes, non, co tabaco de mascar.
Por sorte, hoxe en día xa hai outras opcións farmacéuticas, hai tés de coca que, aviso, teñen un potentísimo efecto diurético, ou mesmo caramelos de coca que misturan pois este elemento natural con mel ou outros azúcares para facelo máis apetecible. Eu debo dicir que os trouxen un ano a Galicia para facer a gracia e lamentablemente non foron nada exitosos. Non sei se polo medo á folla de coca ou porque de primeiras o sabor a verdade que é duro, non? Pero sen dúbida é moi necesario, porque de outro xeito pois podeste marear, tes dificultades para respirar, por esa non diferencia de altura a que podemos estar acostumados. Ben, é hora de comezar o ascenso. Como vos dixen, este traxecto era ata fai só uns anos parte real do trazado ferroviario, un trazado lento, moi lento, que te deixaba cuberto de area, cos pulmóns tamén cheos de area e a temperatura pois xélida. Segundo me contou un dos aventureiros que fai anos, cando era novo, viaxou nel á bella usanza. Lamentablemente, o mal estado das vías fixo que deixase de funcionar e hoxe en día é o goberno da provincia de Salta quen o xestiona con fins turísticos, facendo unha parte do trazado en autobús e a parte final nun tren turístico que nada ten que ver co antigo Belgrano. A miña viaxe foi así. O bus recolleunos ás 7 da mañán na bella estación de ferrocarril, en Salta, polo menos para comezar no mesmo lugar e manter algo da maxia. Fun no inverno, así que aínda era noite pecha, e puidemos ir apreciando como clarexaba o día a bordo do micro, que é como lle din eles os autobuses. Campo Quijano foi a nosa primeira parada, aínda ao lusco-fusco. Nesta vila consérvase a bella locomotora do tren ás nubes, un lugar perfecto para os fotógrafos amateurs, ou non tanto, porque tes moitos recunchos que capturar. Que, por certo, sabedes por que se chama tren a las nubes? Pois mira, contovos. Parece que foi obra dun xornalista do diario argentino Clarín, Emilio Petkov, durante unha grabación promocional a bordo do tren, xusto cando estaban a atravesar o viaducto da Polvorilla. O maquinista fixo que saíse unha boa cantidade de vapor da locomotora e debido ás baixas temperaturas do lugar, pois este quedou suspendido no aire durante varios segundos, facendo que o tren quedase pois rodeado non desas nubes de vapor e parecese pois suspendido como no aire. Iso quedou recollido en vídeo e o resto, bueno, pois xa vos lo podedes imaginar, que o do marketing non se inventou agora, Pero ben, volvamos ao tema. Mentres continuaba a nosa ascensión pola Puna, as paisaxes eran impoñentes, zonas verdes, outras tamén áridas, poboadas por cactos xigantes, e pequenas poboacións habitadas como o refuxo El Alfarcito, no que nos detivemos un pouco para coñecer o que se facía ali e que se atopa pois na Quebrada del Toro. Este lugar serve un pouco como refuxo para os cativos da zona, como refuxo, como escola, como lugar para alimentarse. Teñen tamén pois unha pequena tenda, non, dos produtos que les elaboran, que tamén pois lles axuda, non, a vivir. Tedes que ter en conta que ao mellor estabas no medio da nada, rodeado só por naturaleza, sen ver casas, nin nada que se lle parecese, e de repente aparecía un montón de mulleres e nenos de ningures para venderche os seus produtos, non? Teño unha anécdota, non deste día do tren, pero si doutra das rutas, onde nos detivemos a borde da estrada. Non había nada, solamente había como un grupiño de mulleres como se estivesen agardando pois outro medio de transporte, non? Entonces ti vías, non, que tiñan como un montón de caixas. Entón paramos ali, en canto íbamos baixando, elas agasalláronnos un por un a todos cun colar fermosísimo feito de sementes e co nome do seu pobo. Elas estaban ali para vender os seus produtos, pero bueno, compraras ou non, dábanche, non, regalábanche ese recordo de Maimará, que como lembro eu esa localidade, con moitísimo agarimo, porque ademais pareceume pois un detalle fermosísimo, ou un dos máis bonitos, non, que experimentei nunca. Sen falar, por suposto, do colorido que era o propio colar en si mesmo. Hoxe en día, aínda está colgado na miña habitación en Galicia, a verdade é que cada vez que o miro pois o fago con moitísimo agarimo, non, por esa experiencia e polo que despois souben, non, de todo o que é Maimará e da realidade que teñen pois estas persoas. Pero volvendo ás nubes, ao fin chegamos a San Antonio de los Cobres, que nos recibe case detido no tempo. Ali imos directos á estación, onde nos agardan pois 60 minutos de paisaxes alucinantes. Tocounos un día de sol e despexado, así que as vistas son únicas.
Imposible despegarse do cristal, xa vos lo digo eu. O tren é noviño e perfectamente rotulado para que quede claro onde estás e que ademais ten cafetería, tenda de souvenirs e adiviña que máis. Sí, unha oficina de correos para que lle poidas enviar a quen che preste unhas palabras dende tan singular localización. Iso sí, a prezo de euro, que sabendo ben que funciona o correo arxentino... bueno, dito isto, eu caín. E enviei un par, que por certo, chegaron a destino, como máis ou menos un mes despois, unha cousa así. Mentres, ti vas vendo o viaducto ao lonxe dende diferentes perspectivas, mentres o tren circula, nunhas vías que son serpentiformes e que ideais para que poidas sacar esas fotos que saen en todas as redes sociais dos influencers de viaxes predilectos, non? E de repente, ali está, chegas. Co sonido do tren comezan a sair de entre as pedras daquel alto nenos e mulleres principalmente con todo tipo de elementos para vender. Llamas, para sacarte fotos, panos, mesmo bolígrafos, si te pos. Entre foto e foto soaba unha das tantas marchas patrias que teñen os arxentinos mentres izaban unha bandeira nacional. Era esta. Alta en el cielo, un águila guerrera, audaz eleva, a vuelo triunfal, azul lunara, del color del cielo, azul lunara, del color del mar. Aurora é a canción da bandeira arxentina. Facía vento, así que todos os vídeos que gravei teñen un audio pésimo e unha estabilidade case nula. Pero bueno, despois duns minutos por ali, volvimos á estación. E xa estaba. Iso foi o tren ás nubes. Por certo, unha curiosidade, sabíades que en Galicia tamén poderíamos estar explotando agora un posible tren a las nubes en Pedrafita? Pois sí, era un proxecto para sacar o material das minas que había na zona cara ao porto de Ribadeo e que levase tamén de paso algún vagón de pasaxeiros, pero a verdade é que o día que se celebrou a subasta a ninguén lle interesou. Recóllese nunha publicación de La Voz de Galicia. Deixo-vos a ligazón na descripción do episodio por se lle queredes botar un ollo a esta anécdota ferroviaria da terra, pero estou segura de que se en Galicia en algún momento nos contaxiamos non por esta idea, seguramente no resto do mundo hai algo parecido. Vos escoitastedes falar de algo así? Estivestedes algunha vez nun tren que case chega ás nubes? Contádeme. Tocaba agora repoñer forzas con algo de comida típica da zona, así que fomos a unha casa, a verdade que tan pequena como que só tiña 2 mesas pensadas para turistas en as que ofrecían comida do lugar, pero relativamente rápido, non? Tanto empanadas como unha especie de pucheiros, non? Máis caldosos. E isto que acabades de escoitar, que lamentablemente non ten un sonido moi bo, foi o que nos regalou a cociñeira. Unhas coplas para que nos protexeran despois do longo camiño que fixéramos, tamén no camiño de volta. Son coplas típicas da Puna Salteña, máis concretamente da comunidade Colla, un pobo trashumante por excelencia, un pobo de altura, de neve, de frío, que recitan mentras tocan unha especie de tambor livián. Estás escoitando un falangullo, isto é,
un podcast en galego. Para atopar máis, visita podgalego.agora.gal. Despois de repoñer forzas, tocaba emprender o camiño de volta, pero San Antonio de los Cobres aínda parecía que nos tiña unha sorpresa. Desta, nada agradable. É o que eu chamei a cara B do norte argentino. Alí, a 4.000 metros de altura, con ese vento xélido característico que non desaparecía nin nas horas centrais do día, xa entendíamos a dureza non do lugar. É moi bonito ir un día, disfrutar da parte bonita non da paisaxe, pero é diferente quizáis vivir ali. Estábamos dirixindo todos xa para o autobús cando pasou o seguinte, non? Un cativo achegouse pois tímidamente a unha muller que tería pois, non sei, uns 38, 39, que ia acompañada coa súa parella e tamén coa súa filla pequena, non? E o rapaz entón díxolle: "Lévame contigo á capital, lévame a Buenos Aires, son un neno bo." Eu estaba a escasos metros deles e escoitei perfectamente pois este ton de súplica choroso que lle dixo e que eu obviamente pois non vou a reproducir porque non é cuestión non tampouco. É dicir, para que entendamos todos, un menor acompañado pois da súa nai pedíalle a unha turista que por favor levase con ela á capital, como se fose a terra prometida, non? Para ter, segundo seguramente pensaban eles, un futuro mellor. O que máis me chamou a atención foi que a nai do cativo secundaba esa petición, é dicir, unha moza local, coa pel curtida pola dureza do clima de alta montaña, que de seguro non lle facía xustiza á idade real, e que insistía, non? Insistía neste reclamo. É un neno bo, moi traballador, lévao contigo. Claro, podedes vos imaginar a situación da muller desta muller de La Plata, de provincia de Buenos Aires, vivindo iso, non? Ademais, pois entregáronlle un papel coa dirección da familia que supoño que guardaba a esperanza de que quizáis algún día pois volvese a por el ou que lle enviase algún tipo de axuda, de roupa, de diñeiro, de alimentos. Me imagino que é algo que xa fixeran noutras ocasións, non? Pero todo pasou en cuestión de segundos, non? Pero é que imaginadevos, non? Esta rapaza cando subiu ao autobús chegou feita un mar de lágrimas. O rapaz máis ou menos tería a idade da súa filla, que estaba ali, e supoño que pois non entendía, non? Como de dura tiña que ser esa realidade para que incluso unha nai chegase a pedir que levasen o fillo con unha descoñecida, non? Totalmente descoñecida. Uns minutos despois, cando ela xa se tranquilizou, a verdade é que estábamos sentadas uns ao lado dos outros e bueno, tiñamos bastante charla, non? Durante xa toda a viaxe e mentras volvíamos no camiño de volta estivamos falando, non? Ambas coincidimos pois na injustiza, non? Na desigualdade que hai, non? Que mentras uns estábamos disfrutando pois daquel lugar fermoso que aínda que nos queixamos na nosa vida diaria non podemos comparar con esta situación de alguén que che suplica para marchar, non? A solución seguramente que non era viaxar a Buenos Aires, que xa está hiperpoblada, con máis do 40% da población toda concentrada ali, pero para eles esa era a esperanza, non? O callá que coñecer este tipo de realidades pois vos sirvan, non? Tamén a vos, de algún xeito, para que todos nos demos conta de que aqueles que arriscan todo, moito ou pouco, por mudar radicalmente de vida, de cruzar un océano, un mar, un deserto para chegar a outro país, pois só buscan unha vida mellor, non? Ti, na súa situación, non o farías? Non sei, esta historia, a verdade, que me chocou tanto que en canto cheguei ao lugar no que estaba pois pasando eses días, tiveno que escribir, porque quedei abraiada e quería pois lembralo co tempo e non esquecelo, non co paso dos anos. Sinto baixón, queridas viaxantas desta historia, pero lamentablemente viaxar tamén é iso, non? Coñecer o fermoso e tamén aquilo que che esnaquiza o corazón. Mis manos ya son de barro, tanto apretar el dolor. Y ahora que me falta el sol, no sé qué venís buscando. Llorando, mi amor, llorando. También olvidame vos. Qué pena me da saber que al final de este amor ya no queda nada.
Volvimos a Salta polo mesmo camiño cunha parada estratégica no Museo Arqueolóxico de Alta Montaña de Santa Rosa de Tástil, e debo dicir que parecía unha paisaxe totalmente distinta polo efecto da luz do sol sobre as montañas. Que fermosa é a terra, verdade? Por iso, os povos orixinarios de América do Sur lle seguen a render homenaxe. Eles chaman a Pachamama, a terra nai, e agradecenlle todos os froitos que lle deu esa tempada. Eu viaxei a Salta en agosto, o mesmo que precisamente celebran esta festa da Pachamama, unha época na que coidan da terra e mesmo a alimentan, literalmente, Un rito que se mistura co culto ao cristianismo a escasos centímetros, podemos dicir, fervente aínda nestas poboacións do interior. Unha herdanza, sen dúbida, do período colonial moi intenso que tiveron estas rexións, non? Nesta viaxe, tamén participei como espectadora casual nun destes ritos á terra nai. Basicamente porque o conductor da camioneta que nos levaba quixo parar para facelo mentres nos tomábamos un café nun bar. Eu obviamente pasei do café e pregunteille se podía polo menos mirar. Ali estaba pois un pequeno grupo de persoas da zona e un ancián que dirixía a ceremonia. Non te imagines a ninguén con plumas, nin taparrabos. Eran persoas como a ti e como a min, pertencentes pois a unha etnia particular do lugar. A verdade é que non teño a referencia, non quero meter a pata. A ceremonia basicamente consistiu en abrir un buraco no chan ao que lle botaban todo tipo de produtos naturais como ofrenda e agradecemento que despois, pois, se non me equivoco, estaba quente e despois como deixábano ali, non? Tapado. En moitos lugares esta práctica combínase tamén co que chaman o saumado das vivendas, e que consiste basicamente en encher a zona de fume. O sea, con pequenas fogueiras enchen todo de fume, velas prendidas segundo vas pola estrada, esas pequenas fogueiras que chaman atención porque son moitas todo ao longo dun camiño no que apenas ves nada. A fogueira está feita con basura que queiman nas brasas xunto a plantas aromáticas e menciñeiras. Botanlle romeiro, loureiro, follas de coca e outras. Así que tamén hai como unha especie de aroma extraño no lugar, non? Que vos parece? A verdade é que a min encántame. É unha celebración que sigo con moito cariño e que ademais é moi importante. Incluso en Bos Aires pois se celebra e ves sempre pois moitos amigos que teñen ao mellor algún tipo de orixes con estas etnias que comparten e que pois celebran a Pachamama. Incluso quen son fillos ou netos de europeos tamén. Ves que sempre pois fan esa mención no día da Pachamama a terra nai. E nada, ata aquí esta viaxe polo norte arxentino que a min me cativou tanto que co tempo repetín para profundizar na veciña provincia de Jujuy, que tamén é historia para outro día porque tamén ten cousas fermosísimas. Grazas por escoitarnos un episodio máis aquí a Viaxantas Podcast. E xa sabedes que podedes contarnos que che pareceu a través das redes sociais. Estamos en Instagram, en Facebook ou tamén na nosa páxina web, que estes días estivemos facendo algún cambio, así que se nunca visitaches, achégate www.viaxantaspodcast.wordpress.com. Mais en 15 días. Adeus.